A Corporación Provincial de Ourense celebrou o xo seu pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro, que comezou coa toma de posesión de dous novos deputados provinciais, Antonio Fernández, do Grupo de Democracia Ourenzana, e Emilio Luis Díaz, por parte do PSOE. Ademais de guardar un minuto de silencio pola tragedia ocorrida en Valencia, o inicio da sesión tamén se deu lectura a unha declaración institucional con motivo da próxima celebración do Día Internacional da Muller, 8 de marzo, documento no que se reafirma o compromiso da Deputación de Ourense coa igualdade de xénero en todos os espazos da vida política e social local aprobouse a actualización e rectificación anual de inventario xeral de bens e dereitos da Deputación de Ourense, coas baixas e altas que figuran no expediente, constituíndose o de bandito inventario o 31 de decembro de 2023. Tamén se aprobou inicialmente o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais e da Rede Viaria Provincial para o Exercicio 2024. A Deputación destinará a través deste Plan de Cooperación un orzamento de 17 millóns de euros entre as entidades locais no seu primeiro ano de vixencia.